judicial fagallas chegar aos concelleiros do Partido Popular en Santiago. Eu o que estou exercendo o dereito a valorar unha sentencia. E teño que dicirlle que o recurso anunciado pola Xunta é un simples lavado de cara. Primeiro, efectivamente, porque os verdadeiros responsáveis non estaban imputados, tampouco o señor Rajoy, tampouco o señor Cascos. Segundo, porque foi o abogado do Estado quen se opuxo a que ABS estivese entre os imputados. Terceiro, porque para cobrar polos danos causados, o único que cabe, e vostede o sabe, é iniciar desde cero a vía civil. E cuarto, porque vostedes o único que pretenden é que Mangouras sexa un cabeza de turco, a mesma estrategia que con Angrois, por certo. E o Goberno Central anuncia agora unha nova lei de navegación marítima. Como decimos en galego, a boas horas mangas verdes, tarde piou. Mire, señor Feijóo, 11 anos despois, sabe cantos buques anticontaminación existen en Galiza? Cero. Nas nosas costas prodúcense o 80% dos sinistros marítimos do Estado español. Son as costas, despois de Sudáfrica, que sofren máis mareas negras de todo o planeta. E cero buques anticontaminación. Bélxica, 60 kilómetros de costa, 4 buques. Galiza, 1.200 kilómetros de costa, 0 buques. Iso o que lle preocupa as nosas costas ao Goberno de Madrid. Sabe que pasou co Uraña Mella, señor Feijóo? O único buque anticontaminación co que foi dotado Galiza, que foi vendido a unha empresa privada para que usase como gasolineira flotante na ría de Ferrol. E logo o Goberno español monta guerritas con Gibraltar polas gasolineras flotantes. Quere máis datos da indefensión das nosas costas? As investigacións sobre as consecuencias do Prestige paralizadas polos recortes. As radiotelecomunicacións privatizadas e o servizo cada vez máis degradado. E non hai seguimento vía satélite dos buques. E sabe que está pasando? Que usan o corredor de Fisterra para limpar caldeiras. Usan o noso corredor como retrete. E o seu goberno vai facer algo ao respecto, señor Feijóo? Ou sigue preferindo que as nosas costas sexan gobernadas desde Madrid a costa da indefensión de Galiza, señor Feijóo? Moitas grazas. Ten a palabra para a réplica o presidente da Xunta. As costas españolas as goberna España. Pero, por si vostede non o